Que máis propostas? Para contribuir a destrozar o mundo. Eu propoño crear un grupo de avisos de tráfico, poñamos na zona de Santiago de Compostela, ¿no? Por exemplo, para avisar de situacións trafiquiles complicadas. Entonces tú estás metido ali dentro, tal. Cal sería a situación meque-meca, aparte de crear estes grupos que non existen para nada porque probablemente a Guardia Civil quixera sancionar a xente que estuve nestes grupos? Utilizar palabras polas que a ti non te poideran joder. Hai unha furgoneta da secreta que podemos utilizar tal panadeiro en tal zona. Ou o camión da Heineken anda por non sei onde. Vale? O do peixe que vai ás aldeas. O do peixe, por exemplo. Logo, control da alcoholemia. Bueno, estes son dos meus favoritos. Utilizar frases en plan, andan meus primos na rotonda do Cortizo de arriba regalando chupetes. Ten cuidado. Por exemplo, ¿no? Ou tando os hooligans do Betis mirando, se che van ben os pulmóns alá adiante, ten cuidado tamén. Despois, unha que tamén me gusta bastante, que podemos utilizar, sería que anda, pues, o Grinch por Montebalado, ¿no? Ou unha das miñas favoritas, que sería, atención, plantaron lechugas na entrada de baixo de Negreira, ¿no?